A Xunta amplía este ano o número de prazas ofertadas nos campamentos de verán que incorporan importantes novidades con respecto a anteriores edicións. Este ano vamos a ofertar 11.200 prazas nos distintos campamentos da Xunta de Galicia. Batemos todos os récords porque incrementamos 400 as plazas con respecto ao campamento do ano pasado. Somos a comunidade a nivel nacional que máis plazas oferta, que máis actividades realiza e que máis variedade ten nos distintos campamentos que organizamos dentro da Xunta de Galicia, que se compón de campamentos para nenos entre 9 e 17 anos, que ademais este ano tamén incorporamos distintas novidades. Incorporamos un novo campamento na illa de San Simón. Organizamos distintos campos de voluntariado para aqueles tamén que son maiores de idade pero que aínda queren participar e tamén aportar á nosa comunidade. Incorporamos 4 novos campos de voluntariado que serán en Santa Comba, en Viana do Bolo, en Pantón e un compartido con Vilar de Santos e Allariz. Incorporamos tamén un novo campo de voluntariado para todos os mozos e mozas que veñen de fora, todos os galegos que están no exterior, que será no Concello de Palas de Rei e, por suposto, tamén vamos a recuperar xa todos eses intercambios que estiveron parados durante a pandemia. Recuperamos os intercambios con Madrid, con Cantabria e con Castela-A Mancha. Para aqueles que opten por estancias máis curtas, volverán poñerse en marcha os minicampamentos urbanos de 5 días, que tentan tamén favorecer a conciliación durante o verán. A conselleira presentaba os detalles da convocatoria nun acto celebrado esta mañá no campamento do Loreto, en Porto do Son, un dos destinos máis demandados non só polo seu privilexiado enclave, senón tamén polas numerosas actividades que se realizan. Este sitio especial, non comentábamos antes que a directora, de que todos os nenos que veñen aquí a este campamento quedalle un bo recordo. Eu creo que é un eslogan moi bonito, verán que sempre vas lembrar, que o neno que marcha daqui non marcha indiferente, que sempre vai lembrar, porque aparte de ser un sitio precioso, é un sitio onde se fan moitas e boas actividades. Non comentábamos agora de que iban a facer escalada ao Castro de Baroña, de que iban a facer calla aquí á Playa da Guilleira, de que iban a facer tamén a tirolina que montamos aquí. Os mozos interesados en participar nalgunha das quendas ofertadas pola Xunta poden consultar toda a información na web xuventude.xunta.es. O prazo de inscrición abrirá o 18 de abril.